Máis de 6.000 parcelas iniciais, 420 hectáreas de terreo e 1.005 propietarios. Estas son algunhas das cifras que nos deixa a concentración parcelaria de Romai no concello de Portas. Os traballos están en marcha e contan cun investimento da Xunta de 1,8 millóns de euros. E eran 6.000 parcelas que agardemos que poidan quedar en pouco máis de 1.500 parcelas. É o impulso que estamos dando dende a Xunta de Galicia a través da Consellería de Medio Rural e son a realidade duns feitos que vimos anunciando nunha programación que nos propuxemos dende hai 2 anos, que se trata de rematar as 128 parcelarias que temos abertas en todo Galicia no ano 2020. Do total dos orzamentos, 1,2 millóns de euros destinarase á rede principal de camiños, que xa comezaron a executarse. A intención é que estean rematados en 2 anos. Seguimos axudicando distintos procesos para que ao final xa os propietarios poidan ter o acceso ás súas novas fincas e, polo tanto, esas concentracións que antes se traducía en moitos anos, agardemos que no caso desta, en 4 anos aproximadamente xa estea absolutamente todo rematado. A gran maioría do solo que se ve afectado por esta reestruturación é de carácter forestal, aínda que dende a Xunta tamén aseguran que esta intervención beneficiará a outros sectores da zona, como o vitivinícola. É fundamental, as concentracións son fundamentales. Agora xa todo o mundo sabe que o que máis perda, que non é a palabra adecuada, gana moito. Entonces, para a denominación de orixen Rías Baixas, para o albariño, para a horta, é vital, se non se concentra o terreno, pouca cousa. Mais a loda de Romai en Portas tamén está en marcha a concentración parcelaria de Briallos. O proceso xa está na fase de bases definitivas, pendente da firmeza de acordo. Neste caso, a superficie concentrada é de 360 hectáreas que afectará a 633 propietarios. Das máis de 3.100 parcelas iniciais, quedarán 980.